Pico, pero non estaba Toxo contigo estudando para o exame? Sí, pero marchou. Dixo que tiña un método mellor para aprobar o exame. Sí, claro, seguro que ese método é ir xogar ca Play. Eu mellor non digo nada. Vou ir mirar onde se meteu, pero como vexe que usa o método é ir xogar ao Fortnite, vai moir. Toxo! Mouchos, coruxas, sapos e bruxas, trasnos e diaños. Pero que faz? Non interrumpa o proceso. O proceso de que? Estou facendo un conxuro para aprobar o exame. Perdón? Espíritus das neboadas veigas. Pero serás Paspán, que é o conxuro da queimada. Recólleme toda esa atrapallada, as velas e pónteme a estudar xa, Bueno, pero se non aprobo, polo menos a queimada saberá ben. Pero que queimada nin que nada, deixa de facer o parvo e vai inmediatamente a estudar onde o teu irmán. Pero xa! Ala, vai a queimada, se non aprobo, culpa túa.